Ola a todos! Hoxe vos vou ler unha poesía titulada As miñas mans de artesán. As miñas mans foron a fonte de todas as miñas aventuras, realizadoras de ideas, creadoras de artesanías. Con elas modelei o barro, fixen tallas en madeira, con elas freguei o aceiro, traballei o cobre e a pedra. Con elas labrei a terra e reguei a grava seca. Esparciron as sementes e levantei a colleita. Con elas fixen un xardín enriba da miña vivenda e sementei con 1000 flores fundidas cos estrelas. As miñas mans fixeron barcos que nunca navegan. Bonecos tamén fixeron, que nin falan nin pelexan. Pulsaron unha guitarra en sobre dun piano, que intentaron ao camiñar polas súas teclas. Algún acorde lograron. Xamais as miñas mans fixeron algunha obra maestra, mais non foi culpa delas. Culpemos a nosa incompetencia. Chao!